todos. Bos días. Estamos nunha promoción de Galicia Calidade na que imos percorrer toda Galicia, 35 localidades, e todos os días, menos o domingo, imos facer unha receita diferente en cada sitio. Hoxe tócanos facer un arroz meloso que vai levar grelos, vai levar berberechos, vai levar langostinos e vai levar tamén un crocante de xamón. Como non queremos estar moito tempo facendo a receita, que estén esperando aí, o que facemos é dúas versións. Unha e outra 20 minutos máis tarde. Comezaríamos a facer o arroz, se ten que ser un arroz meloso, ten que levar cebola. Se queremos un arroz seco, non, se queremos un arroz meloso ou caldoso, debería levala porque vai humedecer esa sensación de arroz caldosiño. Pochamos a cebola. Botámoslle un pouco de sal. Ten que quedar transparente. Non pode quedar demasiado branca porque logo notase a textura da cebola no arroz. Empezamos. Ten que pochar. Podemoslle colocar unha tapa na parte superior para conseguir que ese vapor de auga acelere o proceso. Poderíamos botarle tamén allo ou podemos pochalo, retiralo do lume, pasalo cun mortero e engadirlo ao final o arroz para que non se queime nen atopar eses anacos queimados de allo na receta. O seguinte que vamos engadir aquí serán os grelos. Previamente cocidos. Os grelos son de bote. Temos aquí uns grelos que serían a Rosaleira, que é a marca que leva Galicia Calidade, que xa veñen cocinados e que nos permiten nesas épocas que non hai grelo fresco utilizar un grelo que teña un sabor rico e de boa calidade e que, sobre todo, aforrar tempo na cociña, neste caso. Se foran grelos naturales, pois teríamos que escaldalos primeiro para quitarlle o amargo e logo trocealos e botar coa cebola para comezar a facer a base do arroz meloso. Aproveitamos e volvemos a tapar. Nesta outra tixola o que temos aquí é xa case a punto o arroz meloso. O truco realmente do arroz meloso é engadirlle o líquido, o caldo, que xa explicaremos agora como facelo, e, sobre todo, remexer continuamente en pequenos círculos para conseguir que o arroz vaya soltando o almidón e espese e falla esa crema que aparece no arroz, váyase formándose lentamente e non é certo que se lle bota nata, nen queixo, nen espesantes o arroz meloso. O que pasa é que o almidón vai soltar pouco a pouco o arroz para conformar esa crema, ese líquido cremoso que cubre o grao de arroz e converte o noso arroz nun arroz meloso. O caldo que temos aquí preparado sería un caldo que facemos a partir dos berberechos, das cáscaras e as cabezas dos langostinos, un pouco de viño branco, azafrán e sal. A receita está detallada no recetario, paso a paso, calculada para 4 persoas. Xa temos a cebola e o grelo. Imos engadir o berberecho. Isto case está, hai que esperar un poquinho máis a que este o dente para retirarlo do lume. Engadimos os berberechos. Engadimos tamén o langostino. O berberecho vai troceado neste caso para facer logo a degustación, pero sería enteiro. Unha pregunta, e o arroz, para que sexa meloso, é mellor algún tipo de arroz? Arroz de grao corto. Sempre é mellor que sexa un arroz de grao corto ou un arroz tipo bomba, que se lle chama tamén, o arborio, o bomba, que son arrozes de grao corto que van soltar máis almidón e van coller unha textura correcta para facer un arroz meloso. Sería un arroz de grao corto. E neste caso non lavaríamos
o arroz antes como para facer unha paella ou un arroz seco, porque é xusto o almidón o que fai realmente a receta teña que ter ese aspecto meloso e cremoso que aparece nese tipo de arroces. Para unha paella é recomendable lavar mellor a Para unha paella, para que quede ben, o que pasa é que en Galicia non temos a costumbre de comer esos arroces tan secos. Que en Galicia faz un arroz dese tipo, a xente di, non, é que está duro, é que quedou seco, non temos esa costumbre, pero realmente para facer ben unha paella non hai que botar cebola e, sobre todo, o arroz hai que lavalo antes, hai que lavalo ata que a auga realmente sae transparente. Moito rato o almidón. Deixamos reposar un pouco que seque ese arroz e logo fritimos o arroz outra vez na preparación, botamos auga e non o podemos tocar. É todo o contrario que este tipo de arroces. Todo exactamente o contrario. Un arroz meloso podemos darlle voltas, que sería unha versión máis parecida ao risotto italiano. Ten ese caldo, neste caso sería esta versión de remexer continuamente para conseguir esa melosidade. E o que sí é moi importante é que antes, xusto antes de retiralo do lume, ten que ter un punto máis caldoso do que queremos conseguir, porque o arroz vai seguir cocendo, ou lle botamos a auga fría ou el sigue cocendo. O cal, o que temos que facer é retiralo do lume cun punto máis caldoso do que nos queremos, porque vai eses 5 ou 10 minutos ata que chega o prato do comensal, vai absorber o líquido e vai se quedar demasiado seco. O punto perfecto para min, cada cociñeiro cociña a súa maneira, é que cando colocamos un arroz meloso no prato, móvese un pouco, pero non moito, e queda esa crema ao redor dese centro de arroz moi meloso e moi suave. Este case está. Perdón, non podes acercar, vale? Claro, por suposto. Así sabes na cámara, Non, claro. Esta sería a base. Que é o que faría eu se tivera que facer moita cantidad deste arroz? Non, o que se fai, por exemplo, en moitos restaurantes, ter as bases preparadas. Entón, esta base pode quedar preparada. Que lle faltaría simplemente? Faltaríalle o arroz. Botamos aquí o arroz. Misturamos ben. E ten que quedar brillante. Ten que coller o aceite. E o máis importante, ten que falar. E a partir de aí Vai falar añadirlle o agora. caldo, non? Se non fala que non está fritindo, nin? E a partir de aí añadirlle o caldo, non? Si, hai que esperar uns minutos porque temos que oír que o arroz crepita. Fai un son determinado que se eso non está a facer e que non estamos facendo a temperatura correcta. Isto vai permitir... Para mañana. Sí, a ver, a base sen o arroz pode quedar varios días e incluso congelado. Perfectamente, pode quedar no congelador, non hai problema. Pero con arroz, por exemplo, para facelo da mañá para a noite ou da cero para temprano e a las no momento, exactamente, no momento que chega a xente, calculamos eses 20 ou 30 minutos, porque é un arroz que ao darlle voltas continuamente baixamos a temperatura. Entón, pode levarnos de 20 minutos a 30. E pode levar, se un arroz normal leva 2 partes de auga por unha de arroz, pode chegar a levar 3. Pouco a pouco. Tú non solo miras, pouco. Non, eu miro a ollo. Por qué? Por que eu miro a ollo? Porque cada variedade de arroz é distinta. Agora xa está falando. Non sei se se escoita ben. Escoita. Vale, neste momento sí, xa está. E isto é importante para que, por moito que nos quede meloso ou se pase un pouco, o arroz vai quedar enteiro. Collemos o caldo. O caldo debería estar quente, ou, se estivera todo frío, como un arroz meloso non é tan grave como nunha paella. Vale? Se fora unha paella ten que estar unha temperatura exacta, a temperatura que ten neste momento o arroz, ou sexa que tiña que estar fervendo ou quitado do lume, pero moi quente. Neste caso daríamos un pouco igual, porque xusto o que queremos é que solte ese almidón. Digamos que este é un arroz para principiantes
para quedar moi ben, porque é difícil que saia mal. Botamos ese caldo que falábamos antes, que leva o caldo do berberecho, as cabezas e as cáscaras do langostino, o viño branco, o azafrán e a sal. Botamos, pero non botamos todo. Botamos unha primeira tanda e xa empezamos a remexer. Alguén quere subir aquí a remexer? Tú no subas que acaba de comer, tío. Bueno, espera, poño un mandil. Sí, case mellor antigos poñer o mandil. Con o mandil que para algo está, hai que estrealo, que está no viño. Ben, este arroz xa estaría. Xa o podemos utilizar para empezar a empratar esas degustacións. Poderíamos comprobar tamén o punto de sal. Se los hizo poner a todos. Xa empezaría a cantar. Simplemente darlle voltas en círculos pequenos. Por que en círculos pequenos e non grande? Soltase máis almidón e estamos traballando na fonte de calor que está en baixo, que é un círculo. Unha pregunta, para eso o calor é distinto recibilo con gas? Vitro, Sí, non? moi distinto traballar en inducción, en gas ou en vitro. Casi que é mellor isto, non? Para mí, sempre mellor lume. Sempre. Pero, se temos que adaptarnos ás vitros e ás induccións, hai que coller o punto. Sí. Hai que coller o punto. Hay la misma diferencia de cocinar en el gas a cocinar en la cocina económica de leña, ¿eh? El Sí, sabor es distinto. Sí. Hay la misma diferencia de aquí a bajar a la leña que de aquí a subir a la leña. Sí, para mí sí. O que pasa que é certo, tamén é certo, Es increíble. que si estamos acostumados a cociñar en vitro ou inducción, tarde ou temprano, collemos o punto e sabemos perfectamente conseguir que unha paella nos quede maravillosa, un arroz nos quede no seu punto. Pero é certo que para mí é moito máis cómodo Yo no o sé, lume. esta es de inducción rápida como cocina que yo la tengo, pero la antigua desde luego no me cuesta trabajo. A inducción para mí ten un problema para a xente que nos gusta moito cociñar, tanto que sexamos cociñeiros como aficionados, que levantas a tixola e apagas. Perde todo. Sí. Ese é un problema para darlle a volta a algo, para mover un momento, para mover os arroces ou para hacer outras cousas. É certo que a inducción para min falla. É unha cousa boa, pero debería polo menos deixar 5 segundos de cortesía. A ver, está bien, si lo Porque paramos... a vitro eu penso que ten o rollo de que ten máis espontaneidade no calor, pero sí que o perde. Pero perde rápido, non podes traballar con calor residual, moitas veces tan necesario para cociñar. Entón, está moi ben, é moi limpa, é moi segura, é moi económica tamén nese sentido, porque non gasta máis calor do que necesita, pero para mí é máis incómoda, eu prefiro, eu se podo, lume, e se podo, leña. Eu se podo utilizar un forno de leña, alabamos fornos de... Cociné en las tres cosas, y como... Realmente, a ver, el butano cocina en la cocina industrial, que no tiene punto de comparación tampoco con los otros. no. No había nadie que hiciera los chipirones como yo, pero era el fuego. Claro. Los abuelos no saben. Era o lume. Ben, Era o o lume, último que teríamos que engadirlle a esta receita é queríamos darlle un punto, un pouquiño de contraste, e fixemos un crocante de xamón. O crocante de xamón é crocante, lógicamente, e podese facer de dúas maneiras. Unha, deshidratando o xamón no forno, ou fritindo o xamón en aceite moi quente. O resultado é o mesmo. Se desensala primero, ¿no? Sí. Ten que quedar así, se non queda así, algo fixemos mal. E para o tema de que non colla tanto sal, eso faise algo ou non? Colle moito sal, por eso a ese tipo de arroz ou a calquera plato no que vaya engadido o xamón, hai que calcular un pouquiño menos de sal Botar un pouco para correr, exactamente, para botarle por riba. De todas maneiras, cando fago este arroz, botolle un pouquiño. Isto moitos cociñeros chamanlle sal de xamón, porque podemos facer case o e queda como unha sal. Sempre que o boto en pequenas cantidades, e logo no medio da mesa deixo un pouco máis para que lle guste,
como se fora o queixo parmesano ou se fora outra cousa moi salgada que non todo o mundo tolera ese punto de sal tan alto. Moi ben, imos botar un pouquinho máis. E queda distinto tamén o rollo de poñer o xamón que non poñer sal, por exemplo. Claro, por exemplo, o sabor é moi distinto. Outra cosa que queda moi ben con este tipo de preparación é, por exemplo, se facemos unha ensalada ou queremos por un melón con xamón, poñemos o melón, coño probar, que o resto da xente tamén. Non sodes poucos, podes facer maravillas. Colocamos o melón cortado en láminas e espolvoreamos xusto no momento de poñer na mesa o xamón e de repente recende toda a mesa a xamón. Porque nese momento o hidratarse é cando el funciona ben de volver a ser o que era. Entón, realmente, o sabor é moi intenso e queda moi simpático. As ensaladas todas con melón, con ese tipo de xamón, queda non como a mí unha vez que en Madrid puxeronme unha ensalada de melón con xamón de york. E levei un susto que non estamos recuperando. Sí, é un queixo moi raro, e dixen, madre mía, en Madrid que me poñan estas cousas. Pero bueno, o tema é que realmente é moi... Bueno, é unha alternativa para facer un prato máis bonito, darlle un punto así un pouco máis como profesional, non? É moi fácil de facer, vale? Ten que ser un xamón que non este excesivamente curado, porque senón queda demasiado duro. Non moi húmedo, non moi curado. Neste caso estamos... Un aceite moi quente. Moi quente, ten que estar moi quente o aceite. E nos o fritimos en aceite de xirasol. Porque o aceite de oliva, neste caso, quedábamos moi forte. Eu fago un forno. Dalle moito máis sabor, non? Si, dalle un sabor un pouco raro. Que pasa? Que normalmente eu prefiro facelo no forno. Porque non estou engadíndolle por riba da graxa que xa ten o xamón unha fritura. Pero neste caso, pues aquí non temos tal, o facemos con aceite, pero eu prefiro facelo con un aceite de sementes, que sempre é un pouco... aporta menos sabor. Aporta menos sabor á mezcla final e non queda tan aceitoso. Queda un pouco máis seco que é o que ten que quedar. Se queda aceitoso que nos pasamos, ou algo pasou, a temperatura era moi baixa. Ben, pois creo que xa temos por aí os primeiros. Vamos botarle ahora por riba o xamón. Se queres podes sentar, non estás aquí esclavo non estás aquí esclavo do arroz. Non me gusta la cocina ni nada. Sí, que me gusta. Sí, que lle gusta. Adicaste a esto ou...? No, nada que ver. Bueno, se pasáramos algúns e logo onde acabamos. Sí. Eu empecé estudiando outra cosa moi distinta e logo... No, pero a mí a verdade é que me gusta moito de ser. Bueno, é importante, ten que gustar. Sí. Ben, pois xa temos a mezcla, isto hemos deixado un pouco máis porque vai levar máis tempo. Iso que non eres comedor. Son. Sí, non sei nada. Que digueu eso. Todavía non comeu, pero hai xente con metabolismos diferentes. Eu, sin embargo, mentras estou cociñando non teño fame. Non é pouco. O terminar, sí. Pero mentres traballo non teño fame. Que jamás proba comida, nunca proba. Non. É moito de que si que la quiero hacer, yo no. Soy comedora, Sí, pero mentre estou dicindo tamén que... Queres probar? Pois a min en Madrid puxeronme unha vez pulpo a feira... Pero está quente, cuidado, Está bueno, no. A ver se vai estar moi quente, se nos quema alguén. Puxeronme pulpo a feira pelado. Pelado. Que traballo. Pero un solo. Igual pelou, de facer Está moi bueno, Eso pode ser, que palabras só. De cocelo mal, en vez de ajustalo, extraordinario xamón, queda un sabor moi rico. O sabor realmente que dalle o grelo dalle un punto por aí e tal. O berberecho é certo que gran parte do sabor ten o berberecho, ese sabor Presta sal. moito ese crujiente. Ese punto do xamón queda simpático. Está? É unha boa combinación. Temos Con algas. con algas queda moi rico, pasa que as algas son algo, en algúns sitios, todavía tabú. E iso que en Galicia producimos algas para toda España. Pero, é certo. Boas tardes. Que anda me gusta. Boas tardes. Porque pensaba que era Laura.
Chegou a degustación. Maribel, Hija mía, Chegou a no era degustación. una. siéntate por ahí, venga. Non importa porque xa lle van contar. Está la Xa brigadera. lle van contar todos los secretos que Ahora me contamos aquí. enseñas tú a hacerlo. Ahora que se te va a poner. Ahora chegamos a casa e facemos arroz outra vez. Si hemos venido juntas y nos han dado el papelito, y yo pensaba que era a la una. ¿Quieres repetir? Buenísimo, ¿no? Alguien quiere repetir para que, bueno, usted no, pero bueno. Era con que era esto. Con grelo. O grelo ¿no? Arroz. parece que non está o sabor, ¿Quieres repetir? porque está moi mezclado, pero é certo que o grelo dalle un punto. E se puséramos algas, eu, por exemplo, se pusera as algas, Era buenísimo. o mellor non lle botaba algunha das cousas. Sustituiría o mellor as algas polo grelo, por non misturar o grelo co alga, non? Pero, por exemplo, este arroz perfectamente cun aguacame, cun espagueti de mar, que non son as que teñen un sabor máis forte, perfectamente. O que pasa co tema das algas é un pouco tabú. Atreveronse con revoltos, agora en todos os sitios, revolto de algas, revolto tal, pero ainda os arroces parece que non. Por exemplo, un arroz que está delicioso para min é o arroz de algas con vieiras. Por qué? Porque a vieira, ainda que teña moita fama, non ten moito sabor. Entón, aí hai que recuperar el sabor un poquinho salgado, un poquinho forte con algo. E para min aí queda Pero tremendo. también se preparan los vieiros con una receta Claro. tradicional Sí. y le pones unas algas mejor, ¿no? E quedaría moi ben. Eu boteille unha vez, estou pensando que fixen unha Nos vemos non me esperar. lembro como así, as vieiras as fixen con grelos. Fixen unha... non me acordo se foi... Sí, foi unha especie de bechamel. Unha especie de bechamel moi lixeira, e boteille o grelo. E logo collen a vieira, cubrín coa bechamel de grelos, a vieira preparina como toda a vida na miña casa, con sofrito de cebola, pimentón e tal. E corrió a botella de bechamel de grelos, o pan rallado e o forno. Hacerlo, digo. O que pasa é que, hai que pensar para que comenzar estamos preparando cada cousa. Porque se estamos preparando para alguén que non é moi atrevido cos sabores, eu teño sorte porque meu pai come calquera cousa. Pero, por exemplo, a miña nai, o das algas gustoulle, agora sí. Pero non le podes contar que están. Yo tenía miedo con el calabacín, Pero despois gustanlle, non? Despois gustan. Que a xente moitas veces dixe que é un alga e non a come. Pero se non lle dixo se entera, é como os nenos. Os nenos, eu fago unhas hamburguesas de tofu. Sabes o que é o tofu, non? É unha... Para nenos que son... A veces pídenme recetas para xente vegetariana, ou que sexa, non? Unha proteína de soya, como un queso de... Non é queixo. Ah, sí, ahora sí, me lo É un preparado especial para proteínas para vegetarianos, non? É como se fora un queixo de soya. As hamburguesas as facemos con arroz integral. Elevan o tofu, a salsa. E ves nenos de 10 anos comendo as hamburguesas vegetarianas pensando que calquera outra cousa. O tema é confundir un pouco os sabores e sobre todo que visualmente a receta sea moi apetecible. Se consegues iso, outro día estaban en... Onde estábamos outro día coas albóndegas de pescada? En Ribadeo, non sei onde foi, creo que en Ribadeo, non me lembro. Unhas albóndegas de pescada estaban non sei cantos nenos comendo felices e contentos as albóndegas de pescada pensando que eran calquera outra cousa. Eran albóndegas de pescada con agustinos en salsa verde. Estaban os nenos, os padres estaban... non creían. Non, que están. Non comen peixe, non comen peixe porque, claro, para un neno de 10 anos atoparse un bicho así, cunha espiña polo medio e non sei que, non lle gusta, pero se transformamos as cousas nalgo apetecible, así, consume. Sei que temos todavía a cabeza por descubrir certas cousas. ¿Qué pescado metiste en la... Merluza. Merluza. Pescada en merluza. Sería Pero de podes celeiro, facer non? con bacallao. Era? Sería de celeiro. Era merluza do pincho celeiro. Que eu non sei se estaban tirando medardos deste pincho celeiro por facer unhas albóndegas con ese tipo de merluza, porque a verdade que a merluza teño que decir que é increíble. A mí as mandan desde Celeiro para outra promoción que estamos a facer con Galicia Calidade, unhas ceras, que experiencias de Galicia Calidade, unha das receitas que tamén está recollida no recetario é a pescada, pincho celeiro, en salsa verde normal, con uns tinos, unha meixas e tal. E mandanme as merluzas a casa. E podo dicir que meten medo as merluzas, pois así. E teñen unha textura, simplemente con que cortes así un anaco, e o poñas un pouco ao vapor, abre como se fora marisco. ¿Y que comiche empanada de merluza? Sí. Empanada de centola é a miña favorita. Empanada de merluza como preparada como? A ver, empanada de merluza Sí. con masa de pan, no masa ni mojada. Con masa, ni... pan, masa Sí, panada. masa de pan, ni, Sí. no, ni no masa no fermentada. Sí, masa. No, masa de pan,
ou con almejas, ou con zamburiñas. Buenísimo. Está. É que eu penso que a pobre merluza tamén é certo que colleu mala fama polas malas merluzas que había no mercado, pola merluza con xeadas e tal. A ver, eu falo a nivel aquí porque a merluza a nivel celeiro, a ver, non a teñen vista porque como están dela hasta aquí, non a teñen catalogada. Claro, parece que non é unha cousa tal porque é moita aquí. Non lle dan tanto valor. No, Pola baixo, pola zona sur, podo dicir que sí, a merluza do Piño Celeiro sí que ten categoría. Pois é que a xente está aburrida. Tocou unha desas ceas, tocou aquí en Viveiro, viñemos ata aquí, e a rapaza que tocou o premio dixo que merluza do Celeiro non quería. Non, porque abro o meu congelador e teño aquí unha merluza. Pero é certo que por outras zonas, sí, eu a mí a verdade é que encantou a calidade da merluza, que está en Galicia a calidade a do Piño Celeiro. Ben, pois isto xa vai quedar para outra cousa, porque non penso que non sei canto queredes comer máis, podeis falar o que queirades. Tedes algunha dúbida máis de algunha receita? No, porque nos levamos aquí. No, a ver, eu probei afora unha tarta que estaba buenísima, é que non a vexo. Non, esa tarta é xa feita, esa tarta non a fixen. Esa tarta é de chousa, que é outra das marcas que están amparadas baixo selo de Galicia Calidade. Todos os produtos que están aquí. Entón, esas é unhas tartas que nos manda Chousa para que a xente poda probalas. E puso que Chousa aquí sí que tedes a man, non? Que a venden en moitos sitios. Sí, hombre. Eles tamén levan pan. Bueno, eu non comprarei, Eu non comprarei, E que farás? Claro. Eu fago unha tarta de Santiago. Veré que está boa, Está boa. Eu fago unha tarta de Santiago e fago unha versión soufflé con chocolate. Bueno, que é o mesmo, pero botolle eu son unha panadería. Entón é unha panadería, entón, claro. Está boa, dentro do que eu prefiro facer todo a man. Si, a ver, non sei que elaborámola, estaba boa, por iso che digo. Dice, saiu de Chousa, está boa, pero está boa, Eu fago unha versión da tarta de Santiago, versión soufflé con chocolate. Chamamos así, por poner un nome, non? E botolle un par de claras a punto de neve e un pouco de cacao amargo. Ou chocolate fundido, que teña máis. Esa é unha cousa curiosa, sabe rica? A nivel venta, falo a nivel venta. A xente non está concienciada nesta zona con chocolate. Todo que é de chocolate non lle gusta. Eso sí que é curioso. Eso sí que é curioso. Vamos a plantar aquí un momento. Imos a plantar agora un plato para sacar a cámara e que se poda gravar e que a xente vexa como queda nun plato máis grande. Se non tedes ninguna dúbida máis, ben, outra pregunta que ven, sodes poucos, pero estou encantada. Unha de risotto meloso de granos e tal, hai outra receta que é arroz meloso. Sí, porque iso... É a culpa. É realmente a mesma receta. O que pasa que, sabes o que pasa? Que fixemos, nese recetario quisimos recoller as receitas da promoción que os falaba antes de experiencias de calidade e isto. É unha receta repetida. Entón, a puxeron dúas veces. Pero hai alguna diferencia? Non. Risotto que quere dicir? Risotto simplemente é unha maneira de cociñar o arroz. O que pasa é que tivemos algunhas críticas o tema do risotto en galego. Entón pasamos ao arroz meloso. Pero o risotto non é un risotto italiano, é unha maneira de cociñar. Entón, quisemos cambiar o nome para que non houve ese problema. E cambiamos o nome para arroz meloso, que é o mesmo, é que realmente o risotto é un arroz meloso. É o mesmo. O teriyaki e shiitakes que son? As shiitakes son setas. Eu penso que se poden atopar case en calquera supermercado un pouco grande. En calquera supermercado un pouco grande atopades a shiitake. E a teriyaki é unha salsa que leva susto esas cantidades que aparecen por aí de... O mirin é un viño dulce xaponés que podes sustituir perfectamente por un sansón ou por un moscatel ou por unha cousa así. E sería a salsa de soya, o mirin, sake, que pode ser aguardente de branca, que ser. E queda unha salsa curiosa que realmente realza moito o sabor de algúns produtos como pode ser o polo ou o salmón, que o ser de piscatoría ten un sabor un pouco que non se sabe que sabe, non? Sabe o salmón, sabe outra cousa,
Entón, é unha salsa que realmente realza moito o sabor de tanto de carnes blancas como de outros pescados. Marinamos aí, quisimos facer aí, eso sí que é dos menús de experiencias de alta calidade, porque quisimos facer un menú que se chamase moderno e tapas e dixemos, pues veña, sushi. Oi, sushi, un peixe crudo. Pois con polvo, así non hai problema. Vamos a ver o prato, non sei se ves así, como ten que quedar preparado. Tenemos o noso arroz meloso co crocante de xamón. Pois moitísimas grazas a todos. Vamos a pasarlo por aí. Máis cantidade, porque sería para non facer un entrante. Ahora xa está. Vedes que enseguida o arroz perde ese líquido, esa cremosidade, por eso é tan importante ter a base feita e logo, cando comeza a vir os comensales, calculamos esos 20 ou 30 minutos, mellor 20, porque entre que collemos, o levamos, o poñemos e empeza a comelo, non vai a ser que logo o comer este pasándose o arroz máis rápido que o que come a persoa que temos aí sentada. Ben, pois moitísimas grazas a todos, un placer, levade o regalo, facede os deberes, e espero por aí ver moitos arroces con grelo